Por cuarto ano consecutivo chega a Noia unha nova edición da Festa Pon un San Cosmeiro, que a idea de promover a música, vestimenta e, en definitiva, a cultura local, naceu esta iniciativa no ano 2015, a través da asociación Pon un San Cosmeiro. Nesta cuarta edición poderánse desfrutar de 12 horas de actividades que comezarán ás 11 da mañá e rematarán ás 11 da noite, pasarrúas polo casco histórico da vila, obradoiros tradicionais ou unha concentración musical entre as actividades máis importantes. Naceu pois ca idea de mover un pouco en Noia a música tradicional, o traxe tradicional, e o de Pon un San Cosmeiro é porque o San Cosmeiro é o sombreiro representativo tanto das mulleres do campo como das mulleres do mar. As mariscadoras, as mulleres do campo utilizaban ese tipo de sombreiro. Nós propoñemos por este ano unha serie de actividades que van a durar 12 horas, entre as 11 da mañán e as 11 da noite. Dende o Concello de Noia tamén quixeron explicar o porqué de realizar todas as actividades dentro do casco histórico da vila. A idea boa de, lóxicamente, centralizalo no casco histórico, con eses talleres que habrá na Plaza do Curro, e con todas as actividades de grupos e todo un pouco a variedade que teñen eles, non é porque a veces se queira estar solo no casco, non? Que a veces sí que se escoita, senón que creo que é o sitio ideal para o gallá isto crezca moito e teñamos a necesidade de salir a outras zonas como pode ser a Alameda ou outros sitios, pero faise no casco porque queremos que é a zona máis importante patrimonial do Concello e que máis acae para esta actividade, non? Antes de dar paso aos concertos cos que se rematarán estas festas, ás 9 da noite celebrarase o terceiro concurso de escaparates de Noia, que organiza a Asociación Noia Histórica.